día do Corpus, hoxe aquí en Redondela, e a procesión, este día tan especial, a Virxe agabacha xa percorrendo as rúas desta vila, e ollo que isto acaba en baile. ¿Cómo asente o ver pasar? Una emoción muy grande, sobre todo cuando hemos trabajado toda la noche para que pueda pisar. Vostede, Margarita, foi unha das persoas que botou a noite facendo as alfombras. Por supuesto. Nada que envidiaran las de Pontareas. Orgullosa de ser de Redondela. E doe algo agora o velas así? Ou xa están feitas esta caducidade? Por supuesto. Está hecho para que puedan pisarlas y disfrutamos el doble. Agora, Ana, por exemplo, que as ves xa así desfeitas despois do paso da Da procesión. pena, pero bueno, pasó la Virgen, que Eso é o importante. es lo importante. Y después, los demás. E cal é o teu momento favorito de toda esta procesión neste xoves de Corpus? Pues bueno, estar con la familia y la tradición. Todo. A palabra máxica, o baile que imos ver ao final. Por supuesto, el baile de danzas y espadas y todo. Ole, Ana, ole, Ana. Que afortunados somos con podermos subir a unha destas casas, Marta, Olga, todos, grazas. Vista privilexiada. Dende logo que sí. Que temos xusto de baixo agora? A danza das espadas e as pelas coas burras, claramente. Van abrindo ese petisco porque a procesión continúa e ao final, na Praza de Constitución, o que nos espera. Claro que sí, ali podedes ver todo o baile completo. Ana, non sacas ollo, Non saco ollo, é que isto é unha cousa preciosa. Danza centenaria, porque son moitos séculos, e isto segue. E seguirá por moitos anos, ou iso esperemos que siga seguindo por moitos anos as novas xeracións que vayan. Vemos moita familia e iso que vai garantir que siga vendo burres, que siga vendo pelas. E que siga vendo danza das espadas, alfombras e festa da coca por moitos anos. Ole, viva Redondela! Viva!